A delegación do Concello de Pontevedra aproveitou hoxe as súas últimas horas na cidade de Estrasburgo. O alcalde e o tenente de alcalde mantiveron un encontro coa responsable do Congreso de Autoridades Locais, Marité Mora, un órgano que forma parte do Consello de Europa. Mantivemos esta reunión para poñernos a súa disposición no caso de que quixeran colaboración do Concello de Pontevedra, porque este comité é o que se encarga de falar de por onde van a ir as cidades a respecto do cambio climático, e ten interés tamén en conocer o modelo Pontevedra que poida servir de inspirador para outros concellos e outras cidades de todo o Consello de Europa, que incluye a 46 países. Na reunión ambas partes intercambiaron proxectos de futuro e o camiño xa andado. Pontevedra ofreceuse ademais para asistir ás citas que puideran xurdir para abordar estas cuestións. Foi unha reunión moi interesante na medida en que elas nos comentou o que estaban facendo, nos lle comentamos o que estamos facendo desde hai 23 anos e a verdade é que resultou moi interesante, foi longa e quedamos en contacto para si hai algún organismo, algún foro internacional que teña interés que este Pontevedra presente, pois nós encantados de estar presentes. E que Pontevedra está convencida de que ten moito que achegar no debate sobre o papel das cidades e o cambio climático. E eu creo que vamos a ter contactos a partir de agora posteriores co Consello de Europa, porque, formamos parte dese Consello de Europa e creemos que podemos aportar algunhas cousas que podan ser de interés para outras cidades grandes e pequenas, pero especialmente cidades intermedias, cidades medianas, que poden implementar medidas que nós xa levamos 20 anos facendo. Nesta última xornada en Estrasburgo, a delegación pontevedresa mantivo tamén un encontro institucional co tenente de alcalde da cidade, Joel Steffen. Inicialmente a reunión ia ser coa alcaldesa, pero tivo que ser suspendida por enfermidade da rexedora.